Precísanse todas as mans para gañar a batalla pola igualdade. A deputación convídanos a todos, veciñas e veciños da provincia de Lugo, a amosar o noso compromiso e a loitar xuntos pola igualdade de mulleres e homes. Para elo está se a organizar unha quedada pola igualdade o día 8 de marzo, Día Internacional da Muller parelo, convidamos a todo o tecido asociativo e a todos os veciños e veciñas da provincia de Lugo. A Deputación traballa man con man con institucións como o Concello de Lugo e asociacións como o Fademur, a Asociación de Empresarias, as Autónomas de Lugo e a Federación de Veciños, que convidan a cidadáns e colectivos a sumarse a este acto reivindicativo pola igualdade. Xa nos estamos a poñer en contacto con todas as asociacións da, da provincia, pero queremos sumar esforzos e queremos que participe canto a máis xente mellor. E queremos chegar a moita xente. Por iso, xa animamos a todos os veciños que o día 8 acudan ao Pazo de San Marcos. Diante do Pazo de San Marcos, xuntarémonos pola igualdade o día 8 a 7 da tarde.